Carabeliños na terra, carabeliños no mar, carabeliños na terra, son vos para pasear. Estou facendo a comida, machacando allos. Isto é un morteiro. Pois sí, para a cociña, para machacar sustancias, allos, por exemplo, sí, perixel. Bueno, a cociña é un lugar de instrumentos musicais tradicionais e isto pois é un deles que se usa por moitos folclores de España, do mundo e tamén en Galicia. Vedes, de madeira, un morteiro, pois nos sirve perfectamente para facer música. E parecido a este mortero, pero non é un morteiro, sería isto. Que é isto? Isto é de bronce. E chamase almirez, tamén para machacar. O almirez, como é metálico, ten outro sonido, verdad? Ten moitas posibilidades, porque como ten este sonido a campá, que se pode ademais apagar, e depois ten abaixo este sonido, e despois incluso hai quen o toca nas pernas rozando, pois ten moitas posibilidades. E bueno, me pediste la mano, yo te la negué, anda niña recoge la del almirez, niña, la del almirez, me pediste la mano, yo te la negué. Pois vedes aquí dous instrumentos de cociña para non para cociñar, pero tamén para disfrutar ca música e cantando. Mortero, almirez. Bo día e pronto nos van a deixar pasear un pouco, polo menos.